Pues moi bo día a todas e a todos, Bispo Antonio. Saudar a todas as persoas que me precederon no uso da palabra e a todas as persoas que hoxe vos congregastes aquí para a presentación dun evento realmente especial. Cando por primeira vez nos trasladaron o equipo de goberno a posibilidade de celebración desta efeméride, dos 200 aniversario da consagración da Catedral. A verdade é que a institución municipal, como non pode ser de outro xeito, non podía ser allea a celebración dun evento destas características. Non podemos olvidar que esta catedral realmente é a alma e o corazón desta cidade. Pero tamén polo lado da súa dimensión é moito máis. Esta catedral, sin ningún xénero de dúbidas, é un dos grandes iconos espiritual, religioso, pero tamén patrimonial de Tui, de Galicia e, como tamén se dixo antes, deste territorio transfronteirizo galaico-portugués. Toda vez que non podemos olvidar que tamén esta catedral no seu día foi símbolo desa unidade religiosa e tamén política e, en certa medida, cultural que une a Galicia con Portugal. E, polo tanto, o goberno tudense, como non podía ser de outro xeito, e creo que o conxunto da institución municipal, pois como non podía ser de outra forma, tiñamos que por todo o esforzo posible para tratar de que a celebración desta consagración pois estivese á altura do que representa este conxunto catedralicio e tamén de todas aquelas persoas que ao longo da súa historia fixeron posible que hoxe pois este patrimonio chegáramos pois no estado de conservación como chegou. E, polo tanto, por parte da institución municipal, pois nos puxemos a traballar primeiro para a creación dese comité de honra, se hai tamén un comité de traballo que se reúne periódicamente para organizar os eventos que vamos a levar a cabo e, finalmente, pois diseñar un programa que ao longo do todo o ano, pois de alguma forma tamén sexa un reflexo do que da potencialidade desde o punto de vista cultural e patrimonial pois ten este concello, sin olvidar obviamente pois a dimensión religiosa e espiritual do conxunto catedralicio. Neste senso, pois, eu quería amosar a miña satisfacción, a nosa satisfacción polo traballo realizado até agora. Si que tamén, xa que teño a oportunidade de públicamente poder expresarme, pois, demandar do conxunto das administracións públicas, pois tamén un compromiso en aras de que os eventos que vayamos a realizar pois gocen do maior respaldo posible. Sobre todo non podemos olvidar, obviamente, o esforzo financiero que vai a facer o Concello de Tui e, polo tanto, tamén temos que pedir ao conxunto das administracións públicas tamén esa colaboración financiera para poder asumir e desenvolver os actos que vamos a levar a adiante. E neste senso, pois, espero que haya corresponsabilidade, porque, como ben dixen antes, esta non é a catedral dun goberno municipal, senón que este é un dos grandes símbolos patrimoniais e religiosos deste fermosísimo territorio no que temos o privilexio de poder vivir. Eu hoxe tamén quería aproveitar a miña intervención para agradecer ao noso bispo, tamén o deán da catedral e a todas aquelas persoas que forman parte deste conxunto catedralicio, porque ao longo destes anos, polo menos podo falar de que eu teño responsabilidades de goberno municipal, desa estreita colaboración que sempre houve entre as autoridades catedralicias e a institución municipal. A verdade é que realmente pois, é encomiable, é eloxiable e, polo tanto, quería pois, trasladarlles pois, a nosa inmensa satisfacción por esa especial colaboración que leva convertido a esta catedral, máis alá da súa dimensión religiosa, tamén un espacio onde celebramos pois, ao longo de todo o ano moitos eventos. E neste senso tamén pois, quería citar hoxe a Samuel Diz, que foi o promotor dun dos grandes eventos culturales da nosa programación, con música no claustro,
obviamente, pois, Samuel Diz estaba chamado a ter un papel protagonista no día inaugural desta celebración e, por tanto, tamén amosamos a nosa satisfacción porque ese concerto inaugural pois, este a cargo dele tamén de Raquel. Obviamente, pois, cando se diseñaron os actos de consagración desta catedral, puxemos especial fincapé que esos actos tamén tiñan que ser, de alguna forma, pois, un escaparate de todo o moito que ten que ofrecer Tui dende todos os puntos de vista, de todo o potencial humano, de todo o potencial creativo que temos nesta cidade e, polo tanto, esta efeméride pois, tamén é unha gran ventana para trasladar todo ese potencial e todo ese traballo ao mundo. Porque eu creo que esta celebración e durante todo este ano pois, Tui vai a ser, se non olvidas, unha das grandes capitais culturais polo menos de Galicia e tamén do conxunto do país. É unha enorme responsabilidade de todos e de todas, pero eu creo que seguindo esa estela de estreita colaboración que durante estes anos pois tivemos, non teño máis mínima dúbida de que pois todo este elenco de actividades e programas vai ser un éxito. Vamos a acercar tamén, obviamente, este conxunto catedralicio e patrimonial tamén a nosos veciños, as nosas veciñas e a muitísimas persoas, peregrinos e turistas que nos visitan cada ano, que van a ter tamén unha oportunidade de coñecer moito máis e moito mellor este espacio que tanto nos identifica e que nos sentimos sumamente orgullosos, e a mí non me cabe máis que hoxe pois reafirmar o compromiso da institución municipal con este conxunto catedralicio, coas súas autoridades, e seguir colaborando ao longo dos anos para que realmente, pois, repito, este icono da nosa cidade e do noso territorio pois siga perdurando e siga sendo unha das grandes sinais de identidade da que nos sentimos todos e todas moi orgullosos. Moitísimas gracias.